Placer para nós presentar esta 29ª edición de Mocidade coa Lingua. Imos ter a sorte de ver enriba deste escenario grupos que apostan pola nosa lingua, pola nosa cultura, levando de bandeira. Sí, todo iso, pero imos ao importante. Feliz Día Internacional da Saúde! Que pasa? No, nada, nada. Está ben, está ben. Moitas gracias, moitas gracias. Ben, pois, imos darlle paso xa á nosa primeira convidada. Ela é a conselleira de Normalización Lingüística e Mocidade e chámase Cristina Prados. Imos aplaudir, moi ben. Tiene aquí, tiene aquí. Xa está aquí. Moi ben. Sí. No, non a quito. Bo día a todas e todas. Voltamos con máis forza que nunca, forza porque con responsabilidade podemos voltar outra vez a estar xuntos e xuntarnos neste festival que reivindica o uso do galego, con máis ilusión, con entusiasmo de que íbamos a divertirnos e gozar de algo que de noso propio, como o galego, coa música neste festival da Mocidade coa Lingua. Temos a convicción de que sodes vos quenes realizando actividades como este festival propagaredes o uso de algo tan de noso como a nosa lingua, o noso idioma, o galego, que vades a seguir construindo o noso futuro, a nosa historia. Agradecer ao Benidorm Apes, a LBL, a Redemos, as Fillas do Crego, porque van a facer as súas actuacións, tamén a Ruxe Ruxe, a Bitter Cars, e dende logo a coordinadora de equipas de normalización lingüística por implicarse sempre nesta labor de traballar para que sigades usando o galego, que dende logo vos animamos a que o usedes en todos os aspectos da nosa vida, tanto na nosa vida cotidiá, na escola, en todo. Moitas grazas. Disfrutade. Moitísimas grazas a Cristina por estas fermosas palabras. A continuación daremos paso, segunda quenda, vai falar Santiago Varela Pedreiro, representante da coordenadora. Un forte aplauso. Hola. Hola, bon día a todos e a todas. Benvidas á 29ª edición do Mocidade coa Lingua. Que maravilla poder volver a ver este magnífico auditorio tan cheo, tan vivo con esta mocidade que aquí temos. Quería empezar esta intervención en nome da coordinadora agradecendo ao Concello de Ferrol e á concelleira Cristina Prados o seu compromiso e colaboración para poder realizar este tipo de actividades, non só Mocidade coa Lingua, senón tamén o Teatro con Gue, Carmela Loureiro e moitas máis actividades que fai a coordinadora en colaboración co Concello de Ferrol. Moitas gracias. Grazas tamén aos coordinadores dos equipos de dinamización da lingua galega, profesores e profesoras de música, gracias pola vosa dedicación. Moitas veces, ou casi sempre, traballando por enriba do voso horario e sin a vosa axuda isto tampouco podría ser posible. Moitas gracias. Dar as grazas tamén a dúas grandes bandas que nos acompañan hoxe, que son os Ruxe Ruxe e os Bitter Cans. Grazas por estar aquí hoxe tamén nesta festa da música e da lingua galega. Grazas tamén aos técnicos de Tedaga, aos traballadores do auditorio e, por suposto, aos grandes protagonistas de hoxe. Agradecer tamén a estes catro grupos novis que temos hoxe con nós, que son LVL do CPI de Atios, Benidorm PES do CPR Tirso de Molina, Arredemo do IES Fene e as Fillas do Crejo do IES Carballo Calero. Un grande aplauso para eles. Son os artistas do futuro, eh? Ben, revisando mocidades de outras edicións, vin como na edición do ano 2017 o compañeiro da coordinadora e membro fundador, Manolo Pazo, neste mesmo sitio que estou eu agora, preguntábase e preguntábavos a vós que facemos aquí en este fermoso auditorio, máis de 800 personas, que sentido ten todo este rebumbio de buses, profesorado, músicos, técnicos, para que se gastan estes cartos? Ben, Manolo respondíavos que hai 29 anos un grupo de profesores e profesoras empeñáronse en amosar ao mundo que todo, absolutamente todo, se pode facer en galego. A esa resposta que vos deu el, eu engadiría que aquel grupo de profesores e profesoras, seguramente, como me aconteceu a min, en algún momento da súa vida, fixeron un voto de fidelidade á lingua galega. Anos despois de facer eu ese voto de fidelidade á lingua galega, atopei nun xornal un artigo que me chamou a atención e que explica moi ben que é iso da fidelidade á lingua galega. Léovos un pequeniño parágrafo desa carta. Teño decidido que, pola miña parte, non quero morrer sin cumprir o voto de fidelidade á miña lingua e cultura. Por iso, quero públicamente dalo a coñecer. E agora, máis do que nunca que ninguén me poida acusar nunca, nunca, de ser morno nesta obriga. Por min non vai a morrer a lingua galega. Na rúa, no comercio, no xulgado, nas igrexas, coas xentes, con Deus, etc. E mesmo falando só, comigo vai e irá sempre por diante a miña honra, a lingua galega. Por min non vai morrer nunca a lingua galega, xuro. Eu fago voto solemne de fidelidade á lingua dos meus devanceiros, a lingua do meu pobo, a lingua galega. E ti? Eles non a deixaron morrer, eu tampouco. Eles enriquecérona, eu tamén. Nela sufriron, amaron, choraron e dixéronnos adeus. Eu non son ningún traidor. Se aos señoriños non lles remorde a conciencia, é cousa deles. A dignidade colectiva non é ningunha cambadela de escuras ambicións persoais nin de actitudes de arribistas acomplexados. Para estar hai que valer. Xa falará o tempo. A última palabra está por dicir, e esta será a da dignidade. Por suposto, en galego. <clears throat> Esta Gracias. Esta é unha pequena parte dunha carta que publicaba nos medios no ano 2010 Xaquín Campo Freire, un relixioso naronés comprometido coa lingua galega. Ben, hoxe tróuxonos aquí ese compromiso coa lingua galega e o amor ao galego e a música. Se algún día os que estades aquí falades castelán, quixérades dar o paso e mudar ao galego, pero non vos atrevedes por medo, vergonza, presión social, esas cousas, podedes intentalo a través da música. Quizás algún descoñeza todavía todos os xéneros musicais nos que se cantan en galego. Hoxe temos aquí dous exemplos de grandes bandas que fan música en galego, que son os Ruxio Ruxio e os Bitter Cans. Pero además que fagan rock, temos a Acenza, Resentidos, Heredeiros, Diplomáticos, todos coñecedes as Tanxugueiras xa a estas alturas, e como mesturan de forma tan xenial a música tradicional coa música electrónica, e mesmo o trap. Porque falando de trap, coñecedes a Menina Arroutada, coñecedes a Boyanka Kostova, a Berto con V, son trapeiros. Dis así, trapeiro. É que eu aí xa me perdo. Pero son trapeiros en galego. Pero hai máis exemplos. Temos os Dios que te criu, Son de Jalpón facendo rap. Temos os Lisca, os Escarallados facendo ska. Temos Super 8 de Homens facendo pop. Temos o DJ Son das Capatal facendo música electrónica, a SMJ Pérez que pasaron por aquí, cantautoras, e un longo etcétera de xéneros e bandas que de seguro que se vos mergullades en internet e lles dades unha oportunidade, poden servir de entrada para empezar a cantar, a trapear, a rapear e mesmo a falar en galego con normalidade. <clears throat> Pero claro, si isto xerminase e derades o paso, teredes que afrontar a típica pregunta: por que agora falas en galego? Ben, eu poido dicirvos por que falo galego eu, pero non teño todas as respostas e si cadra tampouco é tan importante porque fala galego ese tío que está aí encima dándovos a chapa, non? Pero pregunteille a un señor, ou unha señora, non teño claro que é, que seguro que todos conocedes, que é o señor Google, non? E puxe no buscador: "Por que falas galego?" Bueno, pois, fixe unha selección, fixe unha búsqueda, fixe unha selección entre artigos, poemas, chistes, letras de cancións, traballos dos equipos de dinamización, <clears throat> unha selección que vos regalo para que empreguedes si dades o paso e algún día queredes mudar ao galego. A pregunta é logo, por que agora falas en galego? A primeira resposta que vos vou dicir é a miña preferida. E é a miña preferida porque <clears throat> a dixo unha nena pequeniña e é moi espontánea, moi tenra. E dixo que a min gústame falar galego porque me gustan as palabras de cores. Se acaso esa excusa para vos, <laughs> ao mellor é un pouco infantil, pero non vos preocupedes que teño máis, eh? E con isto xa remato. Eu falo galego porque sí, falo galego porque me peta, falo galego porque me sae de dentro, porque en galego mola máis. E logo, en galego non che mola. Falo galego porque é a lingua dos meus avós. Falo galego porque por min non vai morrer a lingua galega e ahora sí vos vou dicir a miña razón. Falo galego para que o galego teña 1000 primaveiras máis. Viva Galiza, viva a lingua galega e viva o Mocidade coa Lingua. Un discurso precioso. E agora, con esta emoción no corpo, imos presentar ao noso primeiro grupo musical, que vén de aquí, de Caranza, do IE Ricardo Carballo Calero. Elas son as Fillas do Crejo e van tocar Tembra un neno, inspirada na letra de Rosalía, e Romance da Garda Civil 2.0. Primeiro, quero dicir unha cousa que ahora non temos tempo, pero que quede dita. Como a nivel técnico é moi complicado este tipo de espectáculo, así que facer moitos cambios, pensamos nun xogo. Solo vou dicir que hai premio. Entón, na próxima ronda, estade todos atentos que a calquera de vos, eh? Ben, pois, imos escoitar as Fillas do Crejo. Un forte aplauso, por favor. Bom dia a todas e todos. Estamos realmente felizes de estar hoje aqui. É para nós uma grande honra poder formar parte deste festival organizado pola Coordenadora de Normalización Lingüística de Ferrolterra, no que o galego e a lusofonía en xeral forman parte dunha mesma unión. Estamos realmente contentes de podermos facer música en galego. Sen moito máis, vamos xa con o romance da Guarda Civil 2.0, que sería como unha especie de homenaxe a Lorca. Iso será despois dunha primeira peza que é con letra de Rosalía de Castro, unha poeta que quizás coñecedes, galega. Fícanos perto a nós tamén, que vimos directamente de Porto. Sen máis, imos. Cala, neno, por favor. Temos aí a pianista que secuestrada. Ah, claro, é que non ve. É que nós pedimos que puxeran o piano detrás da tela porque aí non quedaba suficientemente escondido, pero non hubo xeito. A verdade é que tivo que estar aí, que foi unha mágoa. Fariseos, os grandes da terra, que entre o derdo inocente a orfandade se calme do ruido a sede avarienta, o meu peito con luz de Señor Dios do ceo, porque hai almas tan negras e duras, porque hai orfos na terra, Dios bueno. Ano sellado está o libro dos grandes misterios, paz a gloria, o poder e alegría. Pasa a gloria, o poder e a alegría. Todo pasa na terra. Esperemos. Un poema, a verdade, bastante acaecido para os tempos nos que estamos. Todo pasa. Non podo. Estou que non podo, eh? Desculpade. Ah. Imos agora cunha obra un pouquiño máis alegre. Alegre, entre comas, non? Tampouco español. Houbo ruido e mala visión, e a lingua afastouse do meu carón. Foi entón cando eu botei a rir polo feito de pensar en fuxir. O galego non existe, non, e tampouco español. Esta letra non fai sentido ningún, mais pensa que máis che ten se as túas fillas non a van a entender. El gallego es pa las vacas, español para siempre mejor. E tampouco español. O español vota por Feijóo. Bueno, moitísimas grazas por esta actuación. De seguido, mentras se preparan as nosas compañeiras de LVL, que van interpretar GLZ e os Pinos, a miña compañeira vai baixar un momento e vamos facer unha ronda curtiña do xogo. Entonces, vai escoller a unha persoa do público, aleatoriamente. Mans arriba, mans arriba. As. A xente que poña a cara de medo, avisamos de que imos aí, eh? Vale, entonces, moi fácil. Así que escolle unha persoa, un momentiño, veña, que se non tardamos nós un montón. Ten que escoller, un momento, un momento. A persoa elixida ten que escoller entre ler un trabalinguas, adiviñar o significado dunha palabra ou contar un chiste en galego. E se fai exitosamente calquera desas tres cousas, un chupachus. Entón, xa temos candidata aí. A ver, silencio, veña, veña, que se non... Trabalinguas, Momento, chiste un momento. en galego ou definición de palabra. Definición de palabra. Ben. Que escolleu, que non se escoita. Escolles. Vale, Definición. palabra. Entonces, imos por unha fácil, a ver se Non vemos se pode, dígocho non eu, se eh. pode. Que significa zorra? Yo. A ver, ponlle o micro aí, non escoito. Tes que falar ao micro. Zorra. Sí. Sí, ya lo sé. Pues no sé, diría que soy yo, pero es en castellano, así que... Ai, mi madre, por favor. La nieve. Esther Estévez está chorando na súa casa ahora mismo. Vale. Eso non podo dar chupa chups. Vou ler o que di a RAG. Estou aquí. A ver, ou tes outra idea? Un trineo. Efectivamente. El chupa chups, eh. Bueno, entonces xa vos deixamos con LVL, que vai interpretar GLZ e os Pinos. Un fortísimo aplauso. Hola. Bos días. Somos LVL de CPI Atios e imos rapear dous temas. El himno primero. Ok. Que din o rumoroso na costa verdecente, o raio transparente do plácido luar. Que diste Que din as altas copas do escuro arum arpado, co seu encompasado monótono fungar. Do teu verdor cinguido e de venir nos astros, con finos verdes castros e valeroso chan, donde ese esquecemento da anxura rudo encono, desperta do teu sono, fogar de breogán. Os boses xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son. Mais os ignorantes, feridos e duros, imbéciles e oscuros, non nos entenden non. Os tempos son chegados dos brazos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Pois donde quer xigante a nosa voz pregoa, a rede zon da boa, na zon de Breogán. Na zon de Breogán. Fogar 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 de Breogán. Do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Do teu verdor cinguido e de benignos. Rumoroso na costa verdecente, o raio transparente do plácido luar que din as altas copas do oscuro arume arpado, con seu ben compasado, monótono fungar. Do teu verdor cinguido e de veninos astros, con findos verdes castros e valeroso chan. Non des esquecemento da anxura do encono, desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os voses xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son. Mais os ignorantes, feridos e duros, imbéciles e oscuros, non nos entenden non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprindo fin terán. Pois donde que el xigante a nosa voz pregoa, a redención da boa, na zon de Breogán. Na zon de Breogán. Fogar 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 de Breogán. Os bos e xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son. Os bos e xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso ronco son. Fogar de Breogán. Moitas grazas. Perfecto, eh. Este tema tendría que haber outro compañeiro, pero non pudo vir por problema de saúde. Agora estamos nosotros. Bueno, espero que os guste. Corazón Galego. From the Shaolin Monk and the Allen Funk, coming through with enough niggas and enough guns. A miña estela brilla como un astro. Somos reais como Rosalía de Castro. Son un poeta camiñando sen rastro, movido polo vento como calquer pasto. Que pasou? Estou con Luchito. Xa o segundo tema que levamos escrito. No RAP seguimos invictos. Somos LVL, os reyes do ritmo. Escribimos na noite coa luz da lúa. Galiza nosa terra, os nenos da rúa. As nosas rimas pesan, chama de a grúa. Nosotros somos reais, non xente que actúa. Todos os meus respetos para aquela avoa que traballou na terra hasta con dor de moas. Todos os meus respetos para aquel mariñeiro que morreu no mar recordado como un guerreiro. Estos son exemplos das historias galegas que a toda persoa ao corazón lle chega. Son un poeta bautizado por meigas nun río de sangre dibuixado por pedras. Dibuixado por pedras. Dice... Eu son Loto, mellor rapeiro, botando máis fume cun botafumeiro. Ante o rap quítome o sombreiro, e ante a vida sempre son guerreiro, porque eu son o ben e o mal, son aquel men no floreal, fumando gren, todo dame igual, son o number ten nun pedestal. Tócame a min entrar en acción, escribo en galego, galego de corazón. Co meu irmán escribo unha canción, isto pa que a xente aprenda unha lección de rap. Ninguén escoitou nada igual, eu son o negro como Tupac neste ritmo tan belo. É un boom bap, estos son versos reais hasta a tumba. Eu son Loto, mellor rapeiro, botando máis fume cun botafumeiro. Ante o rap quítome o sombreiro, e ante a vida sempre son guerreiro, Moitas grazas. Nai, que de propostas orixinais temos hoxe aquí. E máis que imos ter, porque agora veñen a Redemo, coas súas cancións. Coas súas cancións Mulleres e O Cravo, con letra de Rosalía. Pero mentres tanto, o meu compañeiro Andrés vai escoller unha víctima. Veña, sí, vai, anímate, veña. Sí, anímaste, veña. É un chupachus, eh. Vale, a ver, que prefires? Trabalinguas, adiviñar o significado. Os trabalínguas son moi fáciles, eh. Veña. Mira. Tes que ler o segundo, vale? Este de aquí, máis ou menos. Colle a carpeta. Debaixo dunha pipa tinta hai unha pita pinta. Cando a pipa tinta pinga, a pita pinta pía. Bueno, dámelo por validísimo, eh? Moi ben, pois agora van tocar as nosas maravillosas compañeiras. Un fortísimo aplauso! Moitísimas grazas por esta actuación. A verdade é que isto vai cada vez hai máis nivel, eh? Oh, pero teñen fans, eh? A verdade é que sonaron moi ben. Despois dos primeiros non era difícil, eh? Que os queremos moito, que son do noso instituto, pero Eu había que ensayar un pouquiño máis, eh? Unha actuación un pouco precaria. Había que ensayar un pouco máis. Porque a verdade é que é bastante... Bueno, esto xa é historia, eh? Igual que os Oscars. Jesús. Ala vai, por favor. Bueno. A profesionalidade fáltalles un pouco. Sí, eh. Vergüenza. Bueno, entonces, imos seguir con Benidorm Pest, que vai tocar dous temas, Especie e Aire. E penso que nos dá tempo a un chupachus. Vos que decides? Sí? Sí, queres un chupachus? A ver. Mans arriba, mans arriba. Rápido, que se non non dá tempo. A ver, silencio un momento, que se non non se escoita. Que digo? Momento, momento. Que tengo que decir? A ver, que prefires, un trabalinguas, decir o que significa ou contar un chiste ti en galego? Fua. Es que non me sei ningún. Hai que pensar rápido, se non Un trabalinguas. Un trabalinguas. Ponlle primeiro, ponlle primeiro. Pero rápido, non vale ir despaciño co dedo. Xa, xa. A ver se é verdad. Esto entero. No, les primeiro. Dalle, dalle. Dalle. Cinco guifos novos mafigaños amifagañaron unha guilla vella mafigana e veu o guifo vello mafigano e amafiganou os cinco guifos novos mafiganos porque amafiganaran a guifa vella mafigana. Bueno, dámelo por válido, sí, no. Estivo moi ben. Estivo moi ben. Moi ben, parabéns. Bueno. Ahora sí, que por favor, o premio do Chupachus. E pasamos con este Benidorm Apest. Un fortísimo aplauso. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Somos do Colexio Tirso Molina e imos... Aí está, eh. Que se note os do colexio de Tirso Molina, eh. Bueno, imos tocar dúas cancións que compuxemos nós no colexio, así que nada, espero que vos guste. Moitas grazas. Camiños eternos, caras de contemplación. Ao lonxe xa vexo o sol caído, parece imaginación. Pero xa sei que todo isto é certo e non ten explicación. Caín tan baixo, que o ceo onde a min non vai. Perdín de vista as estrelas, quedei cego na escuridade, na escuridade. Un día eu despertei nun mundo onde non sei onde estou. Dulces ruidos, camiños eternos, caras de contemplación. Ao lonxe só vexo o sol caído, parece imaginación. Pero xa sei que todo isto é certo e non ten explicación. Caín tan baixo, que o ceo onde a min non vai. Perdín de vista as estrelas, quedei cego na escuridade, na escuridade. Bueno, a seguinte canción chámase Aire e espero que vos guste. Imos dar un aplauso a Paula Young, que vén aí co chelo. Xa nin rencor nin desprezo, xa nin temor de mudanzas, tan só unha sede dun non sei que me mata. Ríos da vida, onde estades? Ríos da vida, onde estades? Aire que o aire me falta. Que ves nese fondo escuro? Que ves que tembla se calas? Non vexo, miro cal mira, cego a luz do sol clara. Ríos da vida, onde estades? Ríos da vida, onde estades? Aire que o aire me falta. Aire, aire, aire. Non pollas no barramallo dentro Xosé Silva sós. Se na Gándara brotades, como non seres así? Ríos da vida, onde estades? Ríos da vida, onde estades? Aire que o aire me falta. Aire, aire, aire. Sin olvido nin frescura, bravas mágoas e ferís, se na Gándara brotades, como non seres así? Ríos da vida, onde estades? Ríos da vida, onde estades? Aire que o aire me falta. Aire, aire, aire. E vou caer alí onde, e vou caer alí onde. Nunca o que cae se levanta. Que? Non aplaudides? E despois desta maravillosa actuación, un grupo que non necesita presentación, Bitter Cans. Pero antes... Bueno, pois xa temos aquí unha candidata que dis que vai ler un trabalinguas. Veña, Entonces, veña, dalle. Vouche poñer, mira, este é curto, pero ten o seu aquel. Mira, o de abaixo de todo. Do queixo non che me queixo, que o queixo ben che me sabe. Quéixome de que no vende, que non mo deixa de balde. Totalmente apto, aprobado. Esto chupachus clarísimamente. E algún día haberá que contar un chiste, non? Ide pensando, eh? Veña, pois, deixamos A ver, quen se atreve a contar un chiste? Esos non están escritos, eh? Ninguén quere contar un chiste. Aí, seguro. Ten que ser en galego, eh? Vale. Por si acaso. A ver, eh? Se a xente non se ri, non hai chupachus. No, no, no. No, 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 no. Veña, eh? Van dous e quedo do medio. A ver, dámoslle ou non? É fácil, eh? O público é fácil. O público manda. Ai. Mira, porque traio de máis. Veña, colle un. Veña, último, último, quen se anima? Vou ir para outro lado, que senón... A ver, por aquí, vos queredes? Sí. Trabalinguas, significado de palabra... Chiste. Van dous cegos e uno lle dice ao outro oxalá chovera e outro lle dice oxalá tamén. O público non está moi convencido, eh? Bueno, veña. É inxusto, outro tamén lle din e moito non se ríe. Vale, a ver, ahora sí. Por aí polo medio, a ver. Pasa que polo medio é complicado. Esa man, baixa, eh? A ver, que vas contar? Un chiste trabalingüas? Un chiste. Vale, veña. Hola. A ver, ían un chino, un moro e un negro nun coche. Quen conduce? A policía. Penso que non che podo dar un chupachus, ou sí? Se pode ser un chiste non ofensivo, bueno, xa sería. Vale, veña, colle. Bueno, danos tempo unha persona máis, veña. Por este lado, por aquí. Vale, a ver. Trabalinguas. Vale, a ver, que se me complican as cousas. Difícil ou fácil? Vou poñer un difícil. Mira, les o penúltimo. Este de aquí. Nun niño de conchagarfos dous conchagarfios hai. Quen os desennochagarfizare, bo desancochagarfizador será. Veña, outro intento, outro intento. Cual? Este. A ver, ben non saliu, eh. Nun niño de conchagarfos dous conchagarfios hai. Quen os desconchagarfie, bo desconchagarfiador será. Bueno, veña, polo intento que foi moi bo, eh. Bueno, xa casi están, pero vou facer un máis. Vale, a ver. Vou perdendo cousas polo camiño, eh. A ver. Dá tempo a todo. Que queres facer? Un trabalinguas. Imos ver. A ver, agarrei. Telo que dicir catro veces, eh? Este. Catro bois e catro vacas. Soben carro costa arriba. Non hai home hasta... Que non veo. Non hai nome nesta terra que catro veces o diga. Catro bois e catro vacas soben carro costa arriba. Non hai nome nesta terra que catro veces o diga. Catro bois e catro vacas soben carro costa arriba. Non hai nome nesta terra que catro veces o diga. Catro bois e catro vacas soben carro costa arriba. Non hai nome nesta terra que catro veces o diga. Bueno. Increíble, increíble. Teño que volver polos chupachus que vou deixando sementar. Bueno, pois ahora sí, deixamos co próximo grupo. Bitter Cans, un aplauso enorme. Enorme, enorme. Ben, moitísimas grazas. Moitas grazas. Ben, nos acabamos de quedar alucinados E alucinada co nivel que hai en Ferrolterra, co nivel musical, co talento destes músicos e músicas emerxentes que acaban de actuar aquí. A verdade é que estamos así un pouco a ver se damos a talla nós agora, non? Despois de tanto nivel. Nós somos Bitter Cans, algúns de nós estamos precisamente ligados ao mundo do ensino, somos profes do Atios, de aí que escoitarades Atios, Atios por aí. E a verdade é que o fixeron moi ben, queremos parabenizalos, se nos permitides, aos rapaces e rapazas de Atios e, por suposto, a todos os demais. Eu comentaba hai uns días que a mí me fai especial ilusión estar aquí hoxe. Eu, cando era adolescente, cando era estudante, hai unha pila de anos, <laughs> comezaba precisamente este festival a súa andaina. Eu daquela estudaba no Instituto Pazo de Barallobre, que hoxe é o IES Fene. Creo que hai xente de Fene por aí. E a min dábame unha envexa, dígovos de verdade, dábame unha envexa ver a xente cantando e tocando. Entón, para min isto hoxe é como un soño de adolescencia que se está facendo realidade. Quero agradecerlle á coordinadora de equipas de normalización lingüística de Ferrolterra, ao Concello de Ferrol, técnicos de son, a toda a xente que estades aquí facendo isto posible, e facendo que, a pesar de que houbo unha pandemia, pois este festival continúa, este festival sigue aí, e por suposto grazas ao alumnado que participades nel, non ano tras ano. Pero non me lío máis, que senón igual <laughs> me botan. <laughs> Imos comezar entón precisamente cun tema que fala deses tempos pretéritos, non? Desa saudade que temos ás veces da mocidade que xa pasou. Chámase Tras los cristais. Moitísimas grazas. O efecto das luces impresionante dende aquí, eh? Buah, que pasada. Imos continuar cun tema que fixemos pois a raíz das letras galegas do ano 2020 que se lle dedicaron a Carballo Calero. Polo tanto, este tema ten unha letra de Carballo Calero e nos decidimos titulala Nada aprendes. Mas este corazón aprende pouco, como non sexa rexistrar loucuras. Non prevelas, evitalas, duras fidelidades de un notario louco a latexar callado nun salón. Xaces caído en bretemas escuras e ves da túa historia singraduras, mas sen poder erguerte do cabouco. Un de ti espectador diafanamente espella os trancos que te conduciron a cair nesta foxa torpemente, a cair nesta foxa torpemente. Outro reitera os días que fuxiron, entre cego camiñas evidente, mas nada aprendes do que os ollos viron, mas nada aprendes do que os ollos viron, mas nada aprendes do que os ollos viron. Moitísimas grazas, de verdade, moitas grazas. Sí, aínda temos algunha máis, sí. Ben, esta, eu creo que a letra ao mellor a saben por aí alguén. Imos agora co noso blues amargo, facendo así un pouco de honra ao noso nome, polo de bitter, non? Un bluesiño que creo que por aí alguén controla, non? Imos alá. Moitas grazas. Mellor público non se pode ter, eh? Ben, agora vou sacar a miña vea de profe de lingua e literatura. Sabemos o que é unha metáfora? Sí? Non me queda moi claro, sí, sabemos o que é unha metáfora, non? Vale. Pois, unha metáfora tamén é a seguinte canción. Ben, chega o momento de despedirnos para deixar paso a ese enorme grupo que ides ter despois, a Ruxe Ruxe, todo un referente na música galega. Quería, antes de comezar con este último tema, pois presentar un pouco os compoñentes de Bitter Cans. Por aí atrás temos na batería a Javi. No baixo, Fran. Por alí atrás temos a Dani, o teclado. Aquí ao meu lado na guitarra eléctrica Andrés, que ten moitos fans. Na guitarra acústica e na voz, Luisa. Un placer estar con vos. Vale, o noso último tema ten un nome un pouco sinistro, chámase Grolo envelenado. <laughs> Aínda que nós xa lle chamamos chinchín directamente, non? É o que pasa cos temas, que ao final acábalo recoñecendo de outra maneira. E a ver se vos gusta, un brinde para todos, pero non con ese grolo envelenado, eh? Co grolo da lingua galega e co grolo da música en galego, que xa sabedes, xa vistes últimamente que non ten fronteiras o galego para nada, e menos para a música, vale? <laughs> Moitísimas grazas, un placer estar aquí. Bueno, moitísimas grazas, é todo un privilexio. Non sei... Non va despedir outra. Ou no? Jope, sois uns sosos, eh? Que pasa, como non reparten chupachús? De verdad. A ver, esto xa está acabando, nos danos moita pena, pero está acabando. Entonces, antes de marchar, queríamos agradecer todo o mundo que traballou para que isto sexa posible, todo o personal do teatro, todos os técnicos de son, o concello, toda a xente que move para que a cultura siga viva. Entón, o último grupo que vai tocar enriba deste escenario é Ruxe Ruxe, que se estará preparando agora mesmo. Entonces, mentres, imos repartir os últimos chupachús. Pero antes, gustaríanos tamén dar as gracias ás mestras e mestres que fan posible que todas nós esteamos aquí. Un aplauso, por favor, para elas. E tamén queremos darvos as gracias porque fóstedes un público maravilloso. Un aplauso para vos. E ahora un para nós. máis forte. Sí, moi ben. Ben, pois, vou baixar. Ahora, estaría moi ben que algún profesor, profesora, se animara a un dos nosos retos. <laughs> Ai, mi madre. Concretamente, <laughs> sobre significados de palabras. A ver se revisamos as incorporacións da RAG. Cal de todas? Eh? Sí, pero a min ponme un... Que dixo? Que dixo? Que dixo? Non, son significados, son significados. Valtanxan. Eh? Valtanxan. W E L T A N S C H A U U N G. Déixallo ler, por de... <laughs> Pero iso non é galego, eh? Está aceptado pola RAG, eh? Sí. Se les? Ai, fomos a pillar, eh? Substantivo feminino. Substantivo feminino. Vale, é o único que entendo. Substantivo e feminino. Iso, nin idea. A ver, lee aí. Xeito de concibir o mundo e a vida. Claro, pero iso é pra un de filosofía, non pra unha de galego. Está na Real Academia da Lingua Galega. Nós estou buscamos, a ver. Dámoslle Outra un persona que chupachups, se aínda anime. así. Sí, que A ver, que de consolación. Claro, a ver, por favor. Por presentarse. Anda. Sí. Ai, que non podo. Veña a ver, outra persona que se anime cos significados, que escolledes todos trabalinguas, eh? Nada, nada. A ver, Paula, Ben, escolle quen por máis, aí quen máis? outra víctima. A ver, aquí. Un chiste. Queres un chiste? A ver. Por que caeuse a nena da hamaca? Porque A non ver. tiña brazos. Toc, toc, quen é? A nena non. A ver, eu o de humor negro non, penso que non se entendeu. A ver. Veña a ver. Por aí detrás tes Por moitos aquí, candidatos, queredes falar? eh? A ver, a ver. Un chiste. A ver, silencio, temos que escoitar, que senón... Isto son dous policías que andan pola rúa e encóntrase un home nunha árbore. O primeiro policía lle di: baixa ahora mismo, por favor. O home baixa e o outro policía lle di: a ver, quen é usted? E dice o home: carallo, pois que memoria, que estaba subido na árbore. Que xexo sois? Reíros un pouco. Bueno, veña. Creo que en humor imos un pouco... Non entendéis el humor de verdad. Estamos un pouco frouxos, eh? É un público difícil, tranquilo. Veña, aí atrás tes mi madre. A ver, temos aquí a Xiao Cés. Xiao Cés. Hola. Hola, mi primo. Tes que devolver o micro despois, eh? Non podes quedar Sí. con el. A Vale, ver, vale. Aviso. Eu vou contar un chiste. A ver, sorpréndenos. Vale. Este é un actor porno que entra á peluquería, no? E había unha monxa que lle gustaba. E dille: quérome liar contigo. E colle a monxa e di: ai, pecador! E ese vai ao convento. Bueno, mentre estaba cortando o pelo, dille o perruqueiro: a ver, buah, cuánta gente mirando. <laughs> A ver, eu sei que esta monxa vai ás 12 á igrexa a rezar. En plan, disfrázate e vai. Tal, chegan ás 12, o actor porno dixo: hoxe triunfo, E disfrázase de Xesucristo e aparece aí. E dille: "Hola, filla miña." E colle a monxa e di: "Oh, milagro." Bueno, colle e di: "Quero manter relaciones sexuais contigo." Vale, e a monxa acepta, pero dille: "Vale, pero polo cu, que quero seguir mantendo a virxinidade." Entón, están aí ao rollo, e o actor porno quita o disfraz e di: "Ja, son actor porno." E colle a monxa, quita o disfraz e di: "Ja, eu son o peluqueiro." Vale, por favor, a Xiao tres chupachus. Que escolla de Coca-Cola, que é o que mellor sabe, o sea... A ver quen se atreve ahora, eh? Eu xa non quero contar un chiste. A ver, non temos outra Veña, personiña a ver. que se anime? Un chiste, unha definición, a ver, aí. A ver, escoitamos, escoitamos. Non se escoita. Van dous soldados pola calle e non se cae ningún porque van xoldados. Guau. Guau. Pódelle pasar ahora outra. A ver, creo que imos ir ao plan B, por favor. <laughs> Definicións. Sí, por favor, definicións, Trabalingüas, porque isto está sendo un pouco... A ver, quen se anima cun A ver, trabalingüas? por aí, por aí. Hai moitas máis por aí, eh. Ui, quédame moi lonxe. Que queredes? A ver, silencio un momento. Ai, os de arriba, perdones miles, pero ata alí non podemos Eu chegar. quero un trabalingüas. Trabalingüas, pois... Por favor. Pásalle a carpeta. Como? Está buscando trabalingüas. Ah, vale, vale. Pero non escollas o máis fácil, eh. A ver, escoitamos. Hai que facelo rápido e sen lelo antes, porque... Que? El segundo, vale. Pero cuál es El segundo. El segundo. Unha vella, mufella, mufella, fireferi, Épale. de mi carantella. Derrapa Tivo aí. un fillo, mufillo, mufillo, firifillo de mi carantillo. Mandou a caza, mufaza, mufaza, firifaza, de mi carantaza. Trouxo un coello, mufello, mufello, firifello, de mi carantello. Botou no o canizo, mufizo, mufizo, firifizo, de mi carantizo. Guau, a ver, estivo moi ben, eh? Aplauso moi grande. Estivo moi ben, moi ben. Veña, dá tempo a un máis. Tampouco vos compliquedes. Gracias. Gracias. A ver, O último, a ver. quen ten ganas? A ver, a ver. Veña por... Ai, non vale caerse. Ao fondo, a ver. Quen era por aquí? A ver, espere, eh. A ver, escoitamos. Vai. Queres que cho aguante? Todo isto. Sí. Esta parte, non? Sí. Unha poldra parda petra trouxo un poldro pardo preto. Dixo a poldra parda preta ao poldriño pardo pretro: trepa un pouco, poldro pardo pretro, trepa un pouco. Bueno. A ver, estivo moi ben tamén. Creo que che imos dar. Así que con esto rematamos a rolda de chupachups. Moitísimas grazas outra vez por estar aquí. Sodes E moitísimas un público grazas. fantástico, de verdade, participativo, unha maravilla. E moitas grazas aos grupos. Así que deixámosvos con Ruxe Ruxe. Un fortísimo, fortísimo aplauso, por favor. Precipicio. No meu vello animal.. Acelera o paso que a vida fantasma vai tocar. Ninguén sabe como a vida fantasma vai tocar. Vamos para o pogo, que a banda fantasma vai. Ninguén sabe como a banda fantasma vai tocar. A banda fantasma, a banda fantasma. A banda fantasma, a banda fantasma. Entre monstruos enormes, aquí estamos, ti máis eu, entre fumes e lumes, pequenos fronte a xigantes. Días e noites desfacemos almanaques, ti máis eu máis ti, na corda frouxa somos camiñantes. Xamais, xamais acabarei, xamais. Librareite de todo o mal, dos enormes xigantes, dos monstruos de escuridade. El vaite da man, matarei en libertad todo o que meu che darei, se fai falla. No vello carreiro na estarei. Larguei a fouce, nunca tocarei, loitarei, xamais acabarei, xamais, xamais acabarei, xamais. Veña! Noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña enteira xa sí que é moi liada. Unha noite no muiño, unha noite non é nada, unha semaniña enteira ui, xa sí que é moi liada. Unha noite na taberna, unha noite non é nada, unha semaniña enteira xa sí que é tabernada. Unha noite na taberna, unha noite non é nada, unha semaniña enteira ui, xa sí que é tabernada. En primavera, a carón dunha silveira, no medio dunha leira, a sombra da carballeira. Ai, carballeira! Morre no agre inverno, á beiriña do regato, co friaxe enterecido, baixo o relento do orballo. Falou ao vino, o marchar, falou ao irse, no seu lar, deixounos forzas pra loitar, e tantas cousas que arranxar. Nen máis días, nen máis noites, non hai revoltas sen fouces, nen caer, nen render, nin fuxidas, nin temores, nin ceder, nin adoecer, nen máis laios, mazos e choros, nin perder, nin deber, nen máis cadeas dos cravos. Falou o vino, ao marchar, falou o irse, no seu lar, deixounos forzas pra loitar, hai tantas cousas que arranxar. Yo gallego no lo sé y no lo hablo. Orgullo gallego, pulpo y gaitero. Orgullo gallego, apóstol Santiago. Orgullo gallego de 15 Piqué. O que hai é moito deserto no arado. O que hai é moito deserto no arado. E dinse galegos, pero están infectados. E así foi. Outro día igual ca onte, a correr, buscando como salvarme de caer, de tropezar ata estrelarme, de saber fuxir desta tempestade. Golpe a golpe, cada día, cada hora. Golpe a golpe, esta vida é unha escola. Golpe a golpe, esta vida é unha escola. Golpe a golpe. E así foi. Outra lúa que se esconde, ecuacións que a miña mente non resolve, labirintos, rúas vellas de cidade, soños rotos, bocados de realidade. Golpe a golpe, cada día, cada hora. Golpe a golpe, esta vida é unha escola. Golpe a golpe, cada día, cada hora. Golpe a golpe. Foi outra noite que se escapa. Sai o sol, todo está tranquilo aí fora. Vou cruzar o océano de lama, vou saltar canto poida máis arriba, máis, máis, máis arriba. Golpe a golpe, golpe a golpe, golpe a golpe, golpe a golpe, golpe a golpe. Que tal estades? Non se vos ve, estades aí? Ei, todo ben? Oi, que caladiños, que caladiñas, que pasou? Todo estádelo pasando ben? Así, así. Estamos encantados de estar hoxe aquí, e imos a tocar agora unha canción que nunca tocamos en directo, que a fixemos para unha encarga ben fermosa, para un disco no que participamos aquí ca coordinadora de equipas de normalización lingüística de Ferrol, en a que tivemos a sorte inmensa de compartir música con un montón de grupos que fixeron unhas cancións super chulísimas. A ver que vos parece a nosa. Vai con toda a nosa, con todo o noso corazón, a lembranza pois dun dos máis grandes, dende logo cun dos nosos máis admirados. Vai por Calero, eh? É por a mellor novela que se escribiu en galego na historia. Bueno, axudádeme cas palmas, como é? A ver todas, como é? Así mola máis. Arrincando almanaques, furando corazóns, a vida latexeando na pel do escorpión. Xunta vellas palabras, tan belas, tan estrañas, e olladas espetadas nalgún corazón. As rúas tan fermosas, a pétrea Compostela, arcanxos doutro ceo, luz de materia, co pulso das estrelas, escorpio vaga nelas, faíscas nun pallar, mil charamelas. Punzantes coma un aguillón, punzantes coma un aguillón. Que a que está caendo polo mundo adiante, que a que está caendo tamén ao noso carón. Cómpre lembrar de onde vimos, cómpre ter un pouco de memoria histórica, cómpre saber as cousas que se fixeron mal e que non se poden repetir, non podemos volver a facelas mal. Socialmente non nos lo podemos permitir, e políticamente menos, Así que todos e todas, con esa palabra tan últimamente tan vilipendiada, que se chama liberdade, témola que practicar dende o respeto, dende o amor ás nosas, aos nosos, a xente coa que compartimos mundo e vida, acabar con moitas cousas que non podemos consentir. Diso falaba o señor Carballo Calero na súa escrita. Trincheiras e artilleros, chegou o 36, fendas que se desangran, aínda sen coser. As balas da desfeita, as foxas da vergoña, sentenza dunhas mortes xamais a esquecer. Misterio inescrutable, o papel do escorpión, aos ollos que miraron dende aquel Ferrol. A aviación fascista rachou o corazón, rompeu cada recanto do meu corazón. Non cantes coma un aguillón, punzantes coma un aguillón. Terra en fronte, mar en diante, fan camiño para o emigrante. En aldea criando os netos, quedan as vellas, quedan os vellos. E os invernos fanse moi longos, ollando os mapas quedan os maestros, xugando os barcos con cascas de noces, soñando viaxes, soñando encontros. Terra en frente, mar en diante. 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 E o lonxe na distancia, unha bágoa na meixela. E o lonxe na distancia, a guerra contra a miseria. E agardando no peirao do porto, o corazón non lle cabe no corpo. Esta noite hai tormenta no océano, hoxe chora de mágoa o ceo. Se merece este mal. Terra enfrente, mar en diante. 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 Ai, amore, lévame á festa, lévame á festa, meu amore. Ai, amore, lévame á festa, lévame á festa, meu amore. Ai, amore, lévame a bailar, lévame a bailar, meu amore. Ai, amore, lévame a bailar, meu amore. Ai, amore, esta noite deixa aberta a xanela pra que a lúa do meu amore esta noite entre nela. Ai, amore, esta noite deixa aberta a xanela pra que a lúa do meu amore esta noite entre nela. Ai, amore, lévame á festa, meu amore. Un gromo de paz interior, un vento ceibe que me deixa a súa voz. Da tarde desbordante de luz de color. Vexo medrar a herba ao meu carón, do interior da terra unha canción. Na noite desbordante de luz de color. Sempre que te miro, miro, pum. Por iso teño ganas de mirarte. Sempre que te escoito, escoito, pum. Por iso teño ganas de escoitarte. Sempre que te busco, busco, pum. Por iso teño ganas de buscarte. Sempre que te soño, soño, pum. Por iso teño ganas de soñarte. Sempre que te sinto, sinto, pum. Sempre que te sinto, sinto, pum. Por iso teño ganas de sentirte. Por iso teño ganas de sentirte. Sempre que te quero, quero, pum. Sempre que te quero, quero, pum. Por iso teño ganas de quererte. Por iso teño ganas de quererte. A miña enorme alfaia, pum. A ver, un berro, un ouveo ben forte, todas e todos os presentes, aquí con nós, pola coordinadora de equipas de normalización lingüística de aquí de Ferrol a de Tres, por armar cousas tan bonitas, como este festival no que estamos hoxe, como este a Mocidade coa Lingua. A ver se nos sae a de tres un ouveo ben potente dende o fondo do corazón, con todos os pulmóns, con todo o noso organismo en absoluto estado de enerxía máxima. A ver como é Un, dous, tres, Ai, mi madriña, que nós que xa somos uns vellos e unhas vellas, pero vos. Un, dous, tres, Máis forte, un, dous, tres, máis, un, dous, tres, Un berro ben forte, polo primeiro grupo, pola primeira xente que estivo tocando aquí neste escenario, ensinándonos como se fan as cousas. Benidorm Apes, como é? Un, dous, tres, por eles. Máis, un, dous, tres, E polos LVL, un, dous, tres, Máis, un, dous, tres, Outro polos Arredemo, un, dous, tres, Máis forte, un, dous, tres, E polas fillas do Crejo, que tamén, ou? Un, dous, tres, Máis, un, dous, tres, E polos Bitter Cans, que acaban de... Un, dous, tres, Ei! Máis forte. Un, dous, tres, Pola mocidade coa lingua toda, Jorxe é posible, avante toda. Como é? Un, dous, tres, Mais, un, dous, tres, Eu roubo aos ricos para darlle aos probes. Eu roubo aos ricos para darlle aos probes. Como é? Eu roubo aos ricos. Eu roubo aos ricos. Todo o camiño. Bajo Na miña casa non manda ninguén. Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Eu xoco as tornela o día de defuntos. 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 Murmuran as vellas na porta da igrexa. Como é? Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Se fa, bajo, Na miña casa non manda ninguén. Como estades de gorxa, mozas? Só as mozas, os mozos non. Só as mozas. Como estades de gorxa? Ben. Ai la lelo, ai la lela, ai la lelo, ai la las mozas. Ai la lelo, ai la lela, ai la lelo, ai la la. A ver os mozos, a ver os mozos. Ai la lelo, ai la lela, ai la lelo, ai la la. Ai la lelo, ai la lela, ai la lelo, ai la la. A ver todas e todos, todas e todos. Ai la lelo, ai la lela, ai la lelo, ai la la. Ai la lelo, ai la lela, ai la lelo, ai la la. Bueno, está guai, pero con xente nova como a vos temos que decirvos, isto é un experimento audiovisual e o que non cante vai a baixar a media de selectividade. No, a pregunta é outra, a pregunta é outra. E vos Entón, sodes tedes que berrar todos e todas. E vos sodes os que nos ides pagar as pensións a nós. Veña. Eu canto alalás pra botar fora o meigallo. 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 Ai la lelu, ai la lela, ai la lelu, ai la la. Ai la la la, ai la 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 la la. Enfermera sempre quere máis festa. Carmela nunca para de bailar stop. Leva un lagarto pintado na súa saia. Unha A de anarquía e unha chapa dos Clash. Carmela, Carmela, Carmela baila ska. Carmela, Carmela, Carmela baila. Carmela, Carmela, Carmela baila ska. Carmela, Carmela, Carmela nunca deixa de bailar ska. Carmela sempre quere máis festa. Carmela nunca para de bailar ska. Xa non é a pandeireta, xa racharon as berreñas. E cando remata a troula, moi triste se pon Carmela. Carmela, Carmela, Carmela baila ska. Carmela, Carmela, Carmela baila. Carmela, Carmela, Carmela baila ska. Carmela, Carmela, Carmela nunca deixa de bailar ska. Ela nunca cansa, ela nunca couga, no campo da festa, no medio da pista. No medio da pista, no campo da festa. Ela nunca cansa, ela nunca couga. Xa fai anos que morrín. O demos colleume a min. E xa souben de trocar teu amor pola miseria. Eu vei como un can polos carreiros da noite e o xarope das tabernas axudoume a esquecerte. Que o demo me leve, que o demo me leve, sí. Que o demo me leve onde teña que levarme. Que o demo me leve, que o demo me leve, sí. Que o demo me leve onde teña que levarme. E fun ate San Andrés arrastrando a miña ánima, pero a flor de namorar riuse do meu desamparo e con forma de animal entre cobre e diaño retorcendo nos recordos continuei o meu camiño. Que o demo me leve, que o demo me leve, sí. Que o demo me leve onde teña que levarme. Que o demo me leve, que o demo me leve,. teña que levarme. San Andrés de Teixido, San Andrés de Teixido, sei que ou vas de morto ou vas de vivo. San Andrés de Teixido, San Andrés de Teixido, sei que ou vas de morto ou vas de vivo. Pero nós non temos medo. E vós non tedes medo. Se non tomas do caldo, se non tomas do caldo, vanche vir buscar o do saco. Se non tomas do caldo, se non tomas do caldo, vanche vir buscar o home do saco. Pero nós non temos medo. Pero non tedes medo. Máis lume, máis ferro, máis forte, máis forte. Aguanta, pelea, morde. Non callas, resiste. Resistencia na loita de clase. Resistencia, resistencia na loita de clase. Resistencia. Monte non cale, ataca, non vendas, luta, non fuxas en fronte, fende, non callas, resiste, resistencia, na loita de clase, resistencia, resistencia, na loita de clase, resistencia, resistencia, resistencia. Ata a próxima, moitas grazas. Que os vaya moi ben.